Imos intentar desgranar o que consideramos sucedeu co complemento de xubilación ou póliza de AXA, unha visión moi diferente do que se nos intenta vender. Paso a paso, dende decembro de 2016 até agosto de 2018. Decembro de 2016, empresas e sindicatos asinan a liquidación do complemento de xubilación, póliza de AXA. A empresa deixa de aportar 145 euros ano por traballador-traballadora. Os cartos que xa eran salario individual pasan tamén a formar parte da paga de beneficios e establecen dúas fórmulas para os que decidan rescatar os cartos da póliza de AXA. Unha nova póliza con todo acumulado rescatable aos 10 anos ou recuperar os cartos penalizando unha media de máis menos 720 euros, que a empresa alude a gastos de xestión e posta a disposición. A empresa negase a entregar a póliza de AXA e AXA fai exactamente o mesmo a pesar dos requerimentos da CUT. A CUT insiste, notas, denuncias e presentamos demanda na xulgado. Eses cartos son nosos. 2017. As diferentes notas sindicais intentan justificar que a porcentaxe que a empresa pretende deducirnos ven derivada de pagos á Tesorería da Seguridade Social sobre importes brutos acumulados por cada traballador ou traballadora. Sen embargo, noutras notas aluden a un descoñecemento previo a dita porcentaxe ou dito desconto. Isto que pasa cando asinas documentos e non tes nin puta idea do que estás asinando. Aparece un prazo, neste caso de rescate, marzo de 2017, e o segundo en xuño. A empresa impide aos traballadores asinar non conforme, non quere que quede constancia negativa das persoas. A CUT insiste, eses cartos son nosos. En outubro de 2017, a empresa reclama a Tesorería da Seguridade Social unha doble cotización. En xuño de 2018, a Seguridade Social devolve os cartos cotizados, cuota patronal máis cuota obreira. En xullo de 2018, a empresa ingresa nómina 720 euros, máis menos, máis a cuota obreira. Onde estaban esos 720 euros? A base de cotización é o resultado de sumar as retribucións mensuais e a parte proporcional das pagas extras. O empresario é o responsable de ingreso da cotización propia, así como a dos traballadores e traballadoras. Aquí temos un desglose de cotizacións. Tanto podemos ver o que ten que cotizar o empresario como o traballador e o total do mesmo. Caso real. Pepe tiña acumulados 2.994,05 na súa póliza. A empresa lle deduce 713,84 e lle entrega 2.280,21 na súa nómina, que prorratea en 12 meses de pagos á tesorería. Esta cantidade parece reflexada como prorrata de bengos superiores a un mes dentro da nosa nómina. Aquí temos un exemplo. E aquí podemos ver as porcentaxes que ten que pagar o empresario, así como o obreiro e a obreira. Pepe rescatou en marzo os cartos. A empresa cotizou 8 meses ante a tesorería. Canto pagou de cotización? 190,02 por 8 meses, 454,48 cuota da empresa e 96,53 cuota obreira. Que devolve a tesorería? Ata 2014 eses cartos estaban exentos de cotizar e a través da reforma fiscal de Montoro empezan a cotizar en nómina. Os cartos rescatados xa estaban cotizados, ou neste caso non era necesario cotizar polos mesmos. A tesorería devolve 454,48 e 96,53 ao traballador. Que devolve a empresa? Nun escrito personalizado crea un novo concepto, provisión matemática retenida, para xustificar o desconto original. Devolve 713,84 máis 96,53 de cuotas cotizadas indebidamente pola cuota obreira, 810,37 total. Como aparecen os 720 euros de media? Onde estaban? Terá algo que ver que a CUT teña presentada demanda no xulgado? A empresa pretendía quedarse cos cartos dos traballadores e pagar a súa parte de cotización? Estas son as nosas conclusións, coa información que temos, cada quen que saca as súas propias. Súmate.